A ver, empezamos pola latitude. A latitude é a distancia que tes co Ecuador. O Ecuador é 0 grados de latitude. Conforme vas máis para o norte ou vas máis para o sur, vai crecendo a túa latitude. Non? Vas aumentando en grados de latitude. Ben, onde está a Península Ibérica? Pois na zona temperada do hemisferio norte. Moi ben. Por que temos estacións? Podemos explicar isto. Vamos a ver, que quede claro nestas, antes de nada, o que se move é a Terra, non o Sol. Pero para esta explicación vamos a traballar como se fora así. Vamos a ver, se ti estás tumbado no chan, ali na erva, no veranito, te pega o sol, na erva, na praia, te pega o sol de pleno, aí tes mogollón de calor, verdad? Aí estás quentiño, te dá o calor. Cando, sin embargo, xa é tirando a noitiña e te dá así como de lado, o calor é menor. Pois isto mesmo pasa ca Terra, cas zonas da Terra. Ben, o Sol dá directamente sempre entre as zonas entre os dous trópicos, entre o trópico de Cáncer e o trópico de Capricornio. Pasa polo Ecuador, entonces. Onde dá o Sol directamente a súa luz máis directamente ao longo do ano? Durante os equinoccios, na primavera e no outono, dá directamente sobre o Ecuador. Vale, sobre o Ecuador, sobre o centro da Terra. Na primavera, claro, vai avanzando, hasta que no verán chega ao trópico de Cancro, noso verán, o verán do hemisferio norte. Chega ao trópico de Cancro. Entonces o Sol nos está dando con menos inclinación, está máis cerca de nós, por eso temos máis calor. E vai baixando, volve aquí en outono, ao Ecuador, e sigue baixando, e chega ao trópico de Capricornio, e aí é cando para nós é inverno, porque nos dá de maneira máis indirecta, e no é verán no hemisferio sur. Vale, isto debería ser simple, pero creo que teñades ben claro.